A conselleira do Mar Rosa Quintana define como clave o papel das organizacións de productores de pesca na defensa do máximo aproveitamento das cotas pesqueiras. Así o afirmou durante a apertura da Asamblea Seral Anual da Asociación Europea de Organización de Productores de Pesca, AEOP, organizada por Arbi. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, participou os en Vigo na apertura da Asamblea Seral Anual da Asociación Europea de Organizacións de Produtores de Pesca, organizada pola Cooperativa de Armadores de Vigo, ARBI. Ali defendeu a importancia do papel destas organizacións na defensa do total aproveitamento das posibilidades de pesca asignadas para evitar os desasustes que se producen cando algúns Estados-membros son excedentarios de tax e cotas e outros deficitarios. Evitar advertiu redundaría nunha maior eficiencia da actividade sustentable e responsable. Ademais, a titular de Mar amosou a súa confianza neste encontro para continuar pola senda da unión entre as distintas entidades e organizacións de produtores para a defensa dos intereses comuns e para acadar a sustentabilidade da actividade pesqueira na súa tripla dimensión ambiental, económica e social, no marco da política común de pesca. Neste sentido, Rosa Quintana chamou a atención sobre a importancia que cobrarán os consellos consultivos, aos que se debe acudir cunha atitude participativa, presentando propostas concretas a partir das pautas marcadas pola Unión Europea e facendo propostas rigorosas coas que se poidan tomar decisións que redunden no beneficio de todos, afirmou.